non lle podes preguntar nada, vale? Perfecto. Preparada? Veña, Listo, veña. imos alá. Pois arrancamos, comezamos a xogar a Quen me sento? Esta señora ven tendo o nome dunha compañía telefónica. É que meteste moito e ela está pasando mal. Porque ela isto non lle gusta. No, iba ben, hoxe iba ben. E vas ti metes e xa empezou a temblar da perna. É que a Sabes que presión pasa, do Almudena? Que métome moito con Eva nos ensayos porque non lle sabe ben e agora... Vamos outra vez, queres? Pero mal. Nos, ibas ben, non que ibas ben. Pero como sempre che sale mal, eu xa pensei que Vale, te vale. salira mal. Pero ibas ben, ibas ben. No, é que se nota moito que mintes. Pero No, é verdad, notas cando mintes. así non vou poder adivinar, pero A ver, vamos, nada, deixade, Ponte seria e... A ver. Esta señora ten o nome dunha compañía de telefonía móvil. A ver, No, cuidado. Ten color de yoigo ou algo. Está morena. No, por aí, India, por aí. Explícate, Sí, Agora mesmo hai ten rasgos 50. hindús. Perdón. explícate. agora mesmo hai 50 compañías de Pepe telefonía Fon, móvil. podes chamar Ah! Pepe Fon. Perdón. Que hai 50 compañías de telefonías móviles en España ahora mismo. Canto? 50. 50, ainda que non o creas. Os 40 principales tamén teñen unha choia de telefonía. Unha choia. Unha choia. Ben, perfecto. Atención ao titular. Os 40 principales tamén teñen unha choia. De telefonía. Quedadevos con eso. De telefonía. E era, pero, a ver, para non liar a Almudena. Ten un nome, ela chámase como unha compañía de telefonía móvil, pero unha compañía coñecida, que todos coñecemos. Sí, pero eu non vou decir nada hasta o final de todo, por eso non levantei o cuadro. Estou pensando xa en compañías de teléfono. Compañía de telefonía móvil. Sí. Eu tamén. No, perdón, quero decir, a min chamaronme José Antonio e podes te rir. Chamar a Airtel. Poden chamar a Airtel ou Movistar, que sei. Ben, ese é o que di Eva, vale? Almudena? Vale. Aí queda, vai no tú madurando. Amén. Eu digo que Amén, non esta creo. señora ven sendo Brigitte. Que se chama Brigitte. Brigitte. É irlandesa. Sí, ali dá o sol moito, sí. Irlandesa. E chamase Brigitte. E vouche contar exactamente o que fixemos. E isto é a verdade. A ver. Pola mañá mandamos a xente de produción do programa a un hotel a Santiago, a que nos encontrara algún turista, algunha señora turista, para traer ao programa esta sección. E atoparon, entre varios, a Brigitte, que é unha turista que ven de Escocia, que está aquí en Santiago un par de días, co seu marido e tal, e ela ven de Escocia. De Escocia. Un par de días, Escocia ou de Irlanda? Bueno, Non ten onde é? pinta de vir facendo o camiño de Santiago. Escocia ou Irlanda? Irlanda, creo, E Irlanda ou Escocia? Porque eu tampouco teño... Veñen sendo mismo. Irlanda ou Escocia? Unha é unha isla máis pequena, outra máis. Irlanda. Irlanda. E está pasando uns días en Santiago, son varios turistas, e collímola e trouxémola aquí. Ela ahora mismo, como se falamos do Brexit, ela non sabe nin papa do que estamos falando. Tú podes dicir ahora mismo, tanto Requesón como a Super Piñeiro, que non entende nada, pero nada do que dicimos. Irlandesa non sabe nada de español, nin de gallego, veo a ver Santiago, foi á catedral, e liámola E página. acabou aquí. Démoslle, non sei se lle pagamos, creo que non. Por eso tanta mala cara, porque non lle pagaste. E é verdade, é unha turista, bueno, estaba por Santiago e Recolléstela chamase Brigitte. e ela veu. Vale. Sin problema. Dixo, no, facemos un programa na gallega. É vostede irlandesa? Yes. Pois non me digas que non é bastante máis creíble eso que o que dixo Eva, de Aclárame momento. moitísimo.
a túa versión. Que soy o que di Touriñán. Sí. Porque era máis convincente. Vou dicir Bueno, o cousa. da Clara era un pouco irónico, Eva. Vamos con Touriñán. Estuveste facendo publicidade a todos, vou facer publicidade tamén. Este sábado hai un festival en Santiago, o Festival do Leite, grupazos desde as 2 da tarde hasta as 12 da noite, un festival do Leite, estupendo. Este sábado en Belvís, no Parque de Belvís, Santiago de Compostela, familia Camaño, novedades Carmiña, Festa, rock and roll, e pode ser que a familia... festa, rock and roll, leite, seguramente habrá leite e... Festival do Leite. Festival do Leite. Festival do Leite. Veña, vou eu. Vai Touriñán. Vou eu. Esta señora ven sendo Maruxa. Maruxa. Maruxa, dice. Esta señora ven sendo Maruxa e enganou na o GPS. GPS en Galicia. Ganó no GPS. Enganou na o GPS. Ela é da Pontenova. E tiña unha boda en Valença, pero Portugal, Valença. Pero espera un pouco. E o home puxo, regalaronlle un tontón por Navidad aos fillos. E o home puxo Valencia. E deronlle o chisme e foron a Valencia de Alicante. Era máis o home pa unha boda. A boda non chegaron. Mira, aí te lo mapa. Mira. Pontenova, Valencia. Pontenova Valencia. a Valencia de Portugal. 2 horas. 3 horillas, pero a Valencia, fíjate. Aí tes, a Valencia, a señora decía, no, é lonxe, pode ser. Pero cando chegaron alá, claro, a boda non chegaron. Comeron unha paella ali ao chegar e foi o que lle pasou. A verdade que era aqueles primeiros modelos de tontón. E Quedei bueno, impactado con que é da Pontenova. é da Pontenova. Sí, señor. Dali, Non coñezo ninguén da Pontenova. Pois Almudena, Pontenova. Son así, digo, así de No, amor e niños. casada ali, ela é casada ali. Casada ali. Ela está casada ali, non é o home o que é da Pontenova. Vale. Sí, foi o que escribiu Valenza. Almudena, E o aínda que non o pareza, GPS, diría na galega da revista. aínda que non GPS, pareza, efectivamente, GPS. aínda que non pareza, unha das 3 é verdade. Non parece, non? Unha das 3 é verdade. Valenza. Recopíloche. Ou ten nome, según Eva, de compañía de telefonía móvil, ou é unha turista irlandesa que estaba por aquí por Santiago e collímola, que é o que digo eu. Eu se lle conto un chiste, non o entenderá, claro. Se ahora vou ali e lle conto un chiste, non se vai rir, porque non sabe o que... Prova. Prova eu. Prova. Dillo a má muller. María, fillo, un juego neno. ¡Ah! Pues pode ser. Explícalle a Eva que non colleu... Non pillache chiste. Non colliche o chiste de verdad. Dillo a má muller, María, fillo, un ovo neno. E despois oiuse. ¡Ah! Pois é unha novedade, isto está salindo ahora, de última hora, isto eu nunca oíra isto. Quero aproveitar para dicir a toda a xente que nos está seguindo a través do Twitter, no Land Rover 56, que en Twitter podedes votar, temos unha enquisa, para que opinedes quen pensades que di a verdade. E non me poden axudar a mí, eu o que ou digo, Toña, porque... claro. Sí. A xente de Twitter, entrade no Twitter de Land Rover e aí estamos facendo unha enquisa para que vexades, bueno, para que opinedes quen pensades que di a verdade. Como vais? De momento, Xente do canal o internacional 40% di que Eva. A maioría di que Eva, o 40%. O No, hoxe saliuche bastante O ben. 26% di que son eu, e o 34% di que Touriñán. Pero ti mesmo. E Ciudadanos... Podedes seguir votando en Twitter cal pensades que di a verdade. Queres preguntar algo? Alguna pregunta? Pregunta o que queiras. Diría que o teño clarísimo, pero bueno, é que mentiría totalmente. Pregúntanos Teño o ni que idea. queiras a nós ou a... A min deixoume así o da Pontenova.
Non sei, quería Oxe, saber un vouche pouco dar máis unha da pista, historia. quero dicir, é Ela Maruxa. casou na Ponte Nova. É María, Quero dicir, puxémoslle Maruxa, pero é María. Ela é María. É María. É da Ponte Nova, de Lugo. Pero dali. É dali o home. Ahora está casada, ela vive desde que se casou na Ponte Nova. E cando era de E non onde? ten sentido de humor, polo que ves, tampouco. Eso xa o sabes, vexo. non? No, que Ou o que está facendo moi ben. Os chistes... O que non ten sangue nas veas, vamos. O é irlandesa. Irlandesa. Ten rasgos irlandeses. Recordo, Xalmudena, que totalmente. nós a todas as señoras que participan nesta sección dicímoslle que intenten non rirse, non facer nada, estar Sí, serias. xo sei. Non, cumple perfectamente. O de Roberto, Escocia ou Irlanda? Elía meu, pero creo que é Irlanda. Creo que é Irlanda no sur. Corn, cerca de Corn. Irlanda no sur, eso cambia a causa. Pero podes preguntar algo en inglés, no, para dar unha pista. A ver se ten un how do you do. A ver si... How do you do? Entendeu ou non entendeu? Viche como reaccionou ao how do you do? Que dixo? Eva, dille algo en inglés. No, pero... Eva, quedamos que a compañía de telefonía móvil que lle dá o nome era española, non? Ou non? Sí. Sí, A mi seña española. ya, que eu quero vela. Seña. Espera, te lo digo. Vas levantar? Pero podo velo. Non se pode ver ou que? Pero é logo que é Eso, unha mira, compañía que... Ah, porque é publicidade, claro. Mira. Joder, pues bueno, pode ser. Pode Que te ser. ríes. No, pode ser, todo pode ser. A Loli de Abós non tiña apellido de electrodoméstico? Sí. Es buena, sí. Lidia Bosch, é verdad, Sí. Bueno, Almudena, ti que pensas? Eu case vou marchar, porque non teño nin idea de... Que pensas ahora mismo? Por onde pode ir? Eu Descarta unha Quita das unha. tres. teño que descartar unha. Sí, quita unha. Eu, sentindo moito, vou descartar a Ponte Nova. A Ponte Nova. Correcto. A min. Baixo da cara. Recordade que o sábado hai un festival do leite. No Parque de Belvís. Baixo a... Ok. Sí. Ti pensas que non é da Pontenova e liouse co GPS e quería ir a Valencia do miña foi a Valencia? Co GPS. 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 Pois sabes que tamén tiveche mala sorte. Venga. Non é da Pontenova, Ai. vas ben. E agora, Non me mires así, Tauri. entre Eva e eu, Teño que Que di dicir a que que- creo ou... podemos ver que di Twitter ahora mismo, como vai a enquisa. No, ibades Aí como vai. empatados casi. Sí, no, 27% eu e 39 Sí. Eva, non? E eu 34. 39 Eva, 27% Roberto. Ti xogas. Bueno, O Eva... público pensa que di a verdad Eva. Siempre. Ti xogas, a veces o que... Bueno, non che digo nada, tú misma. A ver, no, que? No, ti misma. Non ti vai misma. haber pistas nin nada, non? Decídete, xa. Bueno, é complicado. A min, Roberto dame moita máis credibilidade, pero non me fío, vou ir con Eva. Como? Vou ir con Eva. Crees que esa señora... Pero que dalle máis credibilidade a él, que lle das un beso. Pero porque van conmigo igual. Pero vou con bueno, ela. vas contigo tamén e veu contigo. Vou con ela. Non entendo nada. Ti pensas que esta señora ten nome de compañía de telefonía móvil? Non me preguntes cal ahora, Por favor. Pero cal, non Non me cal estás preguntes. pensando. Non penso ninguna. Moi ben. É que se me poño a pensar, xa non. Pero vou ir con Eva. Ai, sí. Pois acertache. Quieta, O non? quieta. Ahora quereré de saber como se chama a señora, claro. Por favor. E de onde é tamén? Tamén para que o vamos dicir. No, ahora xa acertache, xa para É da que... No, Ponte Nova, home, Ainda é da que... Ponte Nova. Creo que sí. Veña, Eva, aí con emoción, venga. Esta señora ven sendo
Amena! Esa!